Hola Marita. Hola Marina, grazas por vir. Que de novo a Galería do Dadá temos a exposición A Matriz Estranxeira, Ajá. comisariada, bueno, que é de Jesús Costa, comisariada por Claudio Pato. Logo damosche a folla de sala que ten un poema del. Ajá. Bueno, a primeira peza que podese ver é a propia Medea, porque toda a exposición xira en torno ao mito de Medea, de Eurípides, pero sobre todo baixo o prisma de Christa Wolf, que revisita o mito para deixar á vista pois os seus alicerces intencionados, que é como finalmente un chivo expiatorio de unha muller estranxeira, como unha especie de aviso a navegantes, non? O que pasa a unha muller pois con forza, ademais fora do sistema onde empeza a historia, e que queda como unha muller pois, que asesina os seus fillos por venganza dun desamor, non? Entón, Jesús Costa pois establece a idea de colocar a todos os argonautas, como podes ver aquí, como casi flotando no aire. Todos están sobre unos pés que son troncos quemados, tratados. Sí. É unha posta en escena pois que tamén remite ao pasado de Jesús Costa no mundo do teatro, non? Sí. Que ten unha amplia bagaxe, non? Ese é o Velocino de Ouro, por exemplo, o sea, é como se fose aquí traendo a moitos persoaxes e como conviven, non? No espazo. Curiosísimo. Sí. El traballa moito con a combinación de diferentes madeiras, a reciclaxe, e, bueno, algúns son máis abstractos, outros máis figurativos, como que viste de Medea, e todos son tremendamente persoais, non? Que o seu mundo. Total. Sí. Todo madeira, non, Marita? Sí, hai algúns que poden ter pois un clavo ou restos de cousas que vai atopando e que con os que axuda a ir contando a cada personaxe, non? Moi ben. Así que se queremos visitar esta preciosidade, viremos a onde vimos, Marita? Onde estamos? Ata o 7 de marzo. E nada, despois do Entroido probablemente anunciaremos a data. O propio Jesús Costa contará o proceso, porque é interesantísimo, é moi complexo, as súas obras son moi sofisticadas, e nada, pois aquí avisaremos para que veña xente. Moi ben, moitísimas grazas. Grazas.